Racing de Ferrol volve a gañar tras 2 derrotas consecutivas ao vencer ao Cerceda no campo do Roxo. O partido comezaba co dominio ferrolán que se prolongaba durante todo o primeiro tempo. Así vemos nestas 2 primeiras xogadas nos pés de Manu Barreiro. Pero Cerceda non se viña abaixo e buscaba o gol ás contras, como vemos neste remate de Marcos Remeseiro que para Marcos Balín. Gran partido do porteiro suplente do Racing, quen entraba no día de hoxe polo lesionado Camacho. As ocasións sucedíanse e a seguinte tiña o exdeportivista Iago Iglesias, que en a pique se está de marcar cun precioso libre directo. A segunda parte comezaba como rematou a primeira, e Álex Canedo derrubaba na área a Manu Barreiro. Penalti claro para o árbitro Pérez Cabaleiro e cartón amarelo para o defensor do Cerceda. Ocasión para o Pichichi Ferrolán que non perdoaba. Gol do Racing de Ferrol que se adiantaba no campo do Roxo e sexto para o dianteiro galego na tempada. A partir dese momento o partido deu un xiro e volveuse tosco, con continuas protestas ao árbitro que provocaban a expulsión do adestrador do Cerceda, José Luis Lemos. Marcos Remeseiro iba a ter a última para o Cerceda, pero o seu disparo ia se desviado. O Cerceda volve a perder e o Racing de Ferrol segue líder destacado. Bueno, creo que na primeira parte fomos moi superiores, a segunda estuvo galada, non? Creo que fomos merecedores da vitoria. Na primeira parte eu tuve un ao pau, outra Iago ao pau, unha miña de volea que saleu cerca do pau tamén, e eu creo que vamos, fomos xustos merecedores todas.